Amigas, hola amigos. Vou ler nestes días de confinamento un poema que está no libro Bicos e non balas. Parte dos versos de Bob Dylan. E di así: non vexo o ceo nin vexo o mar, sinto que a néboa está a medrar. Vexo fusís, ollo disparos, vexo uns rapaces, nenos soldados. Vexo seus ollos, son de metal, dornas facianas, anxos do mal. Nenos da fame, nenos raptados, nenos sen lazos, nenos forzados. Seres feridos, nenos roubados, vítimas frías, nenos soldados. Que alguén te salve, neno da guerra. Eu teño tanto, ti tes miseria. Ben, esta é o recitado, a lectura do poema. A partir de aquí, a min gustaríame propoñer algunhas actividades que poden ser moi positivas para que ampliedes o voso coñecemento sobre determinados temas que ás veces non saen nos libros de texto. Por exemplo, a min gustaríame que, en primeiro lugar, puidésedes buscar información sobre este tema, o tema dos nenos soldados. É moi duro, é moi forte. Investigade, entendede un pouco o que é, para saber así tamén a sorte que tedes. Unha vez que busquedes información, gustaríame que reflexionedes por escrito sobre ese tema. Que fagades un texto, non ten que ser longo, pero sí reflexivo. Outra actividade sería escribir unha carta ou un texto calquera, pode ser un poema, o que queirades, a un neno soldado. E que o fagades en primeira persoa, falando de vos, ou en segunda persoa, referíndose a eles. A seguinte podería ser crear un poema a partir de dous versos deste que vos acabo de recitar. Colledes un, volvedes escoitalo, colledes dous versos que vos gusten e a partir podedes crear. Por exemplo, collemos un, vexo os seus ollos, e eu improvisei para que saibades un pouco por onde van os tiros. Vexo os seus ollos, e podemos seguir sobre aquel mar, e que nas ondas non vai brillar, e poderíamos seguir a partir de aí. Outra actividade sería, por exemplo, podería ser algo interesante, que é facer definiciones de algunhas palabras ou versos que aparecen aí. Por exemplo, aí aparece o verso anxos do mal. Que son os anxos do mal? E poderíamos facer unha definición poética dicindo: son seres que baten as súas ás no negror das nubes negras, por exemplo. Vos poderíades dicir que son vítimas frías ou que son facianas de dor. Poderíades vos definilos así. Bueno, esta é a primeira parte disto que vos estou contando. Lembrade, non vexo ceo nin vexo mar, sinto que a néboa está a medrar.